Bueno, moitas gracias a Azúcar Moreno. Vamos agora xa con... Bueno, os que veñen agora non teño cartel dos que veñen agora. Os que van a actuar agora. Pero superarán a estas dudas, Non sei quenes son, porque igual que sabía que era Azúcar Moreno, non sei os que veñen agora, non teño nombre. Sorpresa. Sí, non Surprise. sei. Non sei quenes son, pero bueno. Avanti tutti. Adiante cos seguintes participantes. Vaya mierda, É que non se entendeu. Non? Sí. é que é danza contemporánea. Quen son ustedes? Quen son? Timón e Pumba. No, Timón son eu. No, Timón son eu. No, eu son Pumba e ti... No, son... Ti es Pumba e eu son Timón. No, pero da igual. Bueno, Timba e Pumón. Sí. Timba e Pumón, e eu sei que... Pumón. Bueno, nada, me encantará algo, supoño, non? Sí. Porque isto non era actuación. No, isto era... No, isto foi un breve. Isto de momento estuvo moi ben porque deron É pena a abertura. e iso está moi ben. Claro. Porque entras... No, é boa táctica. Entras, das pena e así o xurao xa está contigo. Pero mira, Roberto, isto é perfectamente necesario. Sí, Isto foi hai que sufrir. gratis. Isto foi gratis e ahora xa... Hai que sufrir. Temos algún problema con micro, compañeiros? Algún problema con micro? Queredes algún problema? O micro está aquí, mira. Onde está o micro? Caeu o micro. Dallo o micro, se diga. É que non están os micrófonos preparados para tanto movimiento. Porque van cantar en directo, entendo, non? Sí, home, evidentemente. Que Nos- pena. E bailar en directo. Qué pena, qué pena. Sí. Qué pena máis grande. Trouxeron paraguas, non, ¿están esta preparados? Cando queira. Sí. Música dentro. Tata, vive y deja vivir. Hakuna Matata, vive y sé feliz. Hakuna Matata, qué bonito es vivir. ¡Esas palmas! Hakuna Matata, vive y sé feliz. Ningún problema debe hacerte sufrir. Lo más fácil es saber decir Hakuna Matata, Hakuna Matata. Hakuna Matata. Ay, uy. Hakuna Matata. Vive y sé feliz, Hakuna Matata. Qué bonito es vivir. Non te canses máis. Non. Se acabou. Moi ben, moi ben, unha pasada. Podes poñer ali para... Non mintas. Valle dar a... Póñense no sofá que lle vai dar a valoración, Nieves. Xa. Pues, a ver qué tal, No, en principio ben. Sí. No, ahora, pode ser tamén que o público non esteñamos preparados para entender o seu espectáculo, non? Que nós vimos de Madrid, ali arrasamos. O musical arrasa. É que non valen nin para ir a Got Talent. O sea, Que aquí en provincias non Eso entendemos te digo estas Batman, cousas. eso te Bueno, digo Belén, Batman. Vale, Belén. Tú, Belén, Nieves. Nieves, por decirles algo, Negativo. Gracias. Non sei, notei así un pequeno cambio con esa obertura, notei como máis plasticidade, non? Como máis movimento, como máis... non sei, tamén como E a máis... cousa miña tamén pásame como Azúcar Moreno. Igual que eles, hai un máis gordo que o outro, pode ser?
No, Depende, o se tocou el, sí. No, O se no, ven no, el de gordo, sí. No, é o traxe, É o traxe, eu son anoréxico, de feito. Sí, sí. É o traxe. Bueno, moitas gracias. Métende espuma e Sí, a cola tamén é do traxe, non a traigo eu, a cola viña co Mira, traxe. vos vivides desto, comedes desto. El come moito, sí. Erva seca, esas cousas. Bueno, moitas gracias, moitas gracias. Un aplauso para Timbo y Pumba. Bueno,